Vale, vamos a xogar. Vamos a xogar un contra outro, vale? Roy contra... Pero xogar en serio, non xogar como xogamos aquí normalmente. Ahora, xogar de verdad. Eu son moi competitivo. Sí. Eu non. Bueno, no. Prefiero ir deitarme. non vos vou contar o xogo. Vai sucedendo, vale? Perfecto. Non vou explicar, porque para que vais explicar se xa vai pasar, no, no, verdad? No, no. Tontería. Vale, estáis preparados para xogar? Veña, podo xogar vostedes na casa tamén. Atención, primeira persoa, primeiro personaxe famoso co que vamos xogar é... Brad Pitt. E a pregunta é a seguinte. Esta persoa ten a mesma idade que Brad Pitt? Adiante. É fácil o xogo ou non? Sí. A pregunta é, esta persoa, Julio, ten a mesma idade que Brad Pitt, sí ou non? A pregunta é, que edad ten Brad Pitt? Ah, bueno, somos pouco a pouco. Somos independientes, non? A Brad Pitt... En principio, sí. Vale, vale. Esta é unha foto máis ou menos reciente, non? A última foto de carné que fixo Brad Pitt. Pero cantos anos ten Brad Pitt? Eh? A que vai con 60 Brad Espera, Pitt? Espera, vamos, a ver, poñedelle, por favor, compañeiros. Poñede ya Eva a idade de Brad Pitt aí para que, pa que poda xogarme 60. A pregunta entón é fácil. A pregunta é, Julio, ten 60 anos, sí ou no? No. Ten máis. Vamos a falar con Julio, vamos a falar con Julio. Brad Pitt 60 anos. Ten 60, tampouco está tan ben, non flipes, eh? Que dice, Roberto, porque él, no, porque él es muy guapo, es muy guapo. Sí. Quita ya guapura. ¡Ah! Julio, ¿qué tal? Ven, ven. Esta chulería tela toda, ¿eh? Fenómeno. Sí, señor. ¿Qué, ten voz de ¿Qué tal, Julio? ¿Cómo estás? Muy bien. ¿De muy dónde bien. Eres? Yo, de Orense. De Orense, conozco. Xinzo de Lima. Conozco, Xinzo de Lima, sí, señor, Julio. Julio, Brad Pitt, 60 años, tengo un tío, está bien, tío, ¿eh? Vaya, está bien. Acaba está de decir bien. Roy. ¿Qué pasa? Acaba de decir, ten voz de joven. Bueno, de joven digo de... Buena voz. ¿As voces embellecen? Sí. Sí. ¿Ah, sí? Hombre. Hombre. ¿Tú cuando escoites a alguien por teléfono no sabes si tiene más o menos edad? No. ¿O una radio? No. Chámame loca. Julio, claro, si le pregunta qué se dedica o a qué se dedicaba, está jubilado, no puedo ir por ahí, claro. Sí. No, porque si está jubilado, se ha hecho una pista. Si ten 60 años, no está jubilado. Claro, pero si, si me dice que está jubilado, va a decir, ten más. Está jubilado. Julio está jubilado. A pinta tena de non facer absolutamente nada, eh? Pero, Julio, entendo que fuche torero pola postura. Julio de Xinzo de Limia. Bueno, a pregunta é sinxela. Ten a mesma idade que Brad Pitt, sí ou no? No. Eva di que no. Eu digo, podo contestar, ou é unha cada un? Home, un xogo, un concurso. Roy, vale, estás ben? Normalmente... Pero igual era unha persona cada un, vale, vale, eu falo, tal, ¿Cómo? Vale. Nada, que non entendín a dinámica, que eu falo tamén nesta, que non é unha Pero cada que non hai dinámica. Que dinámica? Este señor ten a mesma edad que Brad Pitt, vale. Sí ou no? Eu digo que sí. Tú estás ben? Hola? No, bueno, pues, no. Pero tú estuve en Rianxo tamén. É que, bueno, que sei, que igual era unha persona cada un. No, somos vale, dos. Vale, os dous contra, eu digo que ten a mesma idade. Que son así, é para sentar. Este señor, Julio, ten a mesma idade sí, sí, sí. que Brad Pitt, ten sí ou sí. non? Sí. No. Sí. Eva, di que no, comprobamos. Julio, ten a mesma idade que Brad Pitt, pero polo que seña levou unha vida máis jodida? Sí ou no? Xa verás como sí. Eu non sei, eh? Sí, sí. Pero... Vamos, Julio, vamos, Julio, vamos, Julio, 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 Julio. ¡Toma! Pasa nada, Julio. Pasa nada. Había ver eu a Brad Pitt se tuviera que facer os tractores de leña que levas feito ti. Cando vas? Non marcho. Oi, oi, quieto parado. Está ben, non? 60 anos, non? Sí, sí. Naciche no 1964. 64. Fixeche 60 ahora cando? En enero, o 20 vale. de enero. Estás moi ben, non? Pasa que Brad Pitt, claro. No. Pero a que te, de bueno, a que te dedicas? Sigues traballando. No. Sí, conductor, son conductor, chofer. Chofer, chofer eso chofer. Queima moito, eh? Sí, o bra este brazo sí. Sí. Este brazo que... Un aplauso para Julio. Tú pensabas que llamáis. Ay, qué bracito, bueno, está muy bueno. bien. Pero que ahí...
aí equivocaste xogando, porque toda o 99% da xente que teña 60 anos vai parecer que ten máis que Brad Pitt. Non? Sí, eso é verdade. É que Brad Pitt non é desta especie, eh? É de outra especie. Roy, un punto. É que, o sea, pero ti cantos anos tes? Eu son eu 30. Eu un vou cumplir. Non está ben, eh? Mira por el, eh? E que tal? No, é que eu son moi bo, para as edades son boísimo, eh? Como? Que para saber o ano de nacemento son boísimo. En que ano nacín eu? Ti naciches, vou dicir, no 80... No 87. Porque xa cho dixen aí No. El no 65, non no 64. Quen? Home, bueno, está mentindo, 265. Home, senón non tería 61. Es un paso dado, un paso dado. Por favor. O siguiente que vamos xogar, quen é o siguiente? Ostras, este é buenísimo, eh? Siguiente famoso co que vamos xogar é Xosé Ramón Galloso. E atención, e non me pides a idade tan rápido. Xa, sei, ten a idade meu pai. Non mo digas. A pregunta é, esta persoa ten a mesma idade que é Galloso, sí ou non? Adiante. Señor, qué clase, tío, José. Qué elegancia, qué clase. Joa. ¿Pero venen así de casa o pasan por vestuario? No, pero guapísimo. Cada uno guapísimo, estilo, Roy. Guapísimo estilo, guapísimo. ¡Epa, ole, vamos! Bueno, vamos a ver, la pregunta es sinxela. Este señor, José, ten a mesma idade que é Galloso, sí ou non? Tienes canzones tan Galloso? Non, pero teñen a mesma. Porque ten os mesmos que teu pai, ué? Sí. Entón, claro, te lo grabao. Veña, pois vámoslo dicir, a ver, vamos descubrir. Cantos anos ten Galloso, que é algo público e notorio? 6-8. E teu pai está má Galloso, máis ou menos. Meu pai está mellor que Galloso. Vou saludar a José, vale? Mentes pensado. Veña. Que tal, José? Como estás? Hola. Felicito tu primeira cousa. Estás guapísimo, José. Moitas gracias. Estás guapísimo. Moitas gracias. Como teña 68, espectacular, tío, espectacular. Gracias, Roberto. Sí, señor. Moi guapo. Moitas gracias. De onde eres, José? Dorense. Hombre. De todo Orense ou dun sitio particular? Sí, Dorense. Dorense capital. Sí, sí. Moi ben, moi ben. Roba do paseo. Moi ben. Ourense. Ourense capital. Sí. José. Estás xubilado, estás, bueno... Sí, xubilado. Bueno, sí. Fas cosas por atrás. Pre-xubilado. O sea, sí. Colles dos dous lados. Colles daqui e colles do outro lado. Vale. Sí, xusto. Venancio, tráeme unha silla, por favor, porque este señor está mal, eh? A pregunta é, José, serio, eh? Ten a mesma idade que Galloso, sí ou non? Eva? No. No, por que pensas? Ten máis. Máis de 68? Ten 70. Roy? Ten 68. Sí, te vas ao sí, outra vez. 72. Ahora, como digo, 90. Flipamos. Imagínate. No, ten 68. No. A ver, Galloso está moi ben, eh? Que eu vino outro día en persona. Está espectacular, eh? Galloso está ben. 68, eh? Sí. Para a cacadera nova, anda, iso anda, que xa las... xa las pela, eh? Ten os rodamientos, non? Eva Iglesias di que no, porque pensa que ten máis, José. E Roy di que sí, que José ten exactamente 68 anos. Ben, comprobamos. José ten a mesma idade que Galloso, 68 anos, sí ou non? Pode ser máis maior, eh? Eu tampouco sei este, pero... José, a ver, descubre aí, a ver... ¡74! Claro. Hostia, pero... José, estás espectacular, eh? Gracias. Isto veche sempre espectacular, me imagino. Sempre, sí, xa nacín así. Aparte, eres un tío guapete, eh? Bueno, sí. Sí ou no? Sí, chamando, sí. Ti vistes así sempre? Dime. Vistes así sempre? Si vistes así elegante. Sí, sempre. Sí. Que estilazo, José. Dicen que son máis elegantes de Orense. Sí, señor. Sí. Bueno, non está mal, non? A ver, tamén hai que dicir, 74 anos tampouco é moita edad, é un chaval, non? Dice unha amiga miña, dice que o máis difícil é chegar aos 100, a partir de aí é fácil xa. Sí, claro, é xa máis fácil. Oye, para ver, eres un fenómeno. Moitas gracias. Aplauso grande para... Aí xogou ben, ela. Sí. Non?
Eu firmo, chegar así. Aí chegou ben Eva, non? Porque estaba tan ben e tan ben, non? Que parecía que... É que a galloso do pelo despista, pero... Seguinte famoso co que xogamos... Clásico, a clásica. Isabel Presa. Eu que tampouco sei cantar. Vaya foto lle puxestes, eh? Pois é unha foto dela que está por aí. Ala, vau, pois mira que guapa e aí non sei que parece, eh? Si eu cando mirei pensei... Jesusito! Pensei que era Yola Berrocal, cando vi así. Vale, a pregunta é... Esta persoa ten a mesma idade que Isabel Presley, sí ou non? Quieto. Margarita. Hola. Qué guapa Margarita tamén, eh? Muy guapa. Muy guapa Margarita. Pois é a pregunta, se Margarita ten a mesma idade que Isabel Presley. Cantos anos ten Isabel Presley? Eu non teño ni idea. Roy, que controla un pouco disto? Eu creo que 73. Di aquela señora, 73. Estuvo casada con Julio Iglesias. Julio Iglesias fixo 80, pero non ten nada que ver, claro. Non, non ten nada que ver. 73 ten a Presley. Sí. Pero que é fan, usted. E canto dix? Ah, vale, vale. 73. A ver, pois está aquí un familiar. Está aquí un... Aquí... Quen contaba con ver a xente da familia da Presley? Póñase de pé. Aí estuvo ben, digo, ponte de pé. Dice, séntate tú. Que tal, como estás? De pé agora. Por que sabes a idade de Isabel Presley? Porque tuvamos na mil xuntos, en Ferrol. Sí. Tú canto dis que ten? 71. Ou 73. 73. Sí. Sí. A ver, vámoslo comprobar, compañeros. Cantos calidad de Isabel Presley? Exactamente. 73. Tomamos en unos Ferrol xuntos, tú, en Anil. No, pero gústame que te sentache en plan, señoría, non máis preguntas. Vaya fenómeno. Bueno, 73. Pois toda a pregunta é se Margarita... Margarita, se ten 73 ou non? Non. Pode ter máis, pode ter menos, pode ter 73. Que tal, Margarita, como estás? Moi ben. Tu sabías a idade de Isabel Presley ou non? Casi. Más ou menos. De todo eso. E de onde eres, Margarita? De Cangas de Morrazo. De Cangas de Morrazo, que bon sitio, eh? Moi xa. Eres ben guapa tamén, eh? Pois gracias. Margarita, estás traballando ou xa estás vivindo... Estou vivindo. Vivindo. Margarita de Cangas de Morrazo. Moi guapa, ten boa piel, eh? Ten boa piel, moi boa piel, moi guapa, eh? Sí, sí. Moi guapa, sí, sí. Moi bo pelo, verdad? Ten... non ten 73. Tu que dices, que ten menos ou non? Ten menos. Roy? Estou analizando. Ten menos. Eu pensei que tiña máis, Isabel Presley tamén. É que se tivera a mesma... Ten a mesma idade que Isabel Presley, sí ou non? Eva? Non. Non. Eva di que non? Non. E Roy di que non tampouco. Os dous pensan que ten menos, non? Menos. Non sei se menos ou máis, pero non. Ah, moi ben. Bueno, fai ben. A pregunta é si ou non. Porque dixo que non sabía cando nacera. E se nacera, se tives a mesma edade, sabría. Veña. Vale, esa é boa. Margarita, ten a mesma idade que Isabel Presley, si ou non? Comprobamos. Quito o cartel, Margarita, a ver que nos aparece por aí. A ver. 79! ¡Buah! Cale o truco? Guapa está, eh? Cale o truco? Traballar moito, descansar moito... Non me podes traballar moito. Traballar moito, non me gusta, Margarita. E manear? Me lear moito. Eso gusta. Non, xa veis, Margarita. Xa veis que está guapísima, eh? 79. 79. 1 de maio de 1945. Fas 80, cando fas 80? 1 de maio de... 1 de maio. De mosquet, do ano que ven. 1 de maio do ano que ven fas 80. Que tenes unha boa festa. A ver se estou aquí, chámame. E celebramos aquí. Pa celebrar os 80. Era 1 de maio. 1 de maio. O día do traballo, non? O día do traballo, sí. Na verdade, ese día traballou moito. E... hai unha boa festa, eh? Merece, non? Margarita. Pois, verdad que sí? Sí, sí. Cala. Estás guapísima, eh? Pois, moitas gracias. E se considera moitos anos. Aplauso grande para Margarita. Bravo, Margarita. No, pero ele dixo por menos. Sí, por menos. Bueno. Dixo Roy que era atractiva, Margarita.
Pero ti tiraste cuenta que tens aquí unha cousa que se chama micrófono, que se oi todo. Sí, pero ese no baixo, joder. Como vai o marcador? Como van estes chavales? Van empatados a douses. Veña, vamos desempatar. Siguiente famoso co que xogamos, atención. Nosa compañeira, Pili Pampín. Este é unha trampa, eh? Atención con isto, porque isto é peligroso porque Pili Pampín... Este é unha trampa. Pili Pampín ten a mesma idade exactamente que Roberto Vilar. Que Roberto Vilar. A mesma. Pregunta. Esta persoa ten a mesma idade que Pili Pampín, sí ou non? Celeste, moi boas. Moi boas, Celeste, que nombre tan bonito, Celeste, Celeste. Bueno, eso está, así de fácil, eh? Se ten a mesma idade que Pili Pampín ou non? Sabes cantos anos ten Pili Pampín? No. Bótalle. 58. Pero é tonto. Ti tes os mesmos. Vale, no, no, ti no, ti tes 40, 50. No, que? Tens a mesma idade, estuve ponendo tenso. Sí. Temos a mesma idade. Vale, no, 54. 3. Eso. Exactamente, Pili Pampín, e o mismo en persona física, temos 53 anos. E Celeste, Celeste, que tal? Moi boa noite. Hola. Que tal? Que non te saludei. De onde eres, Celeste? Soy de Santiago, pero vivo Santiago. En Noia. Vale. Pero vivo en Noia. Vives en Noia. Sí. Conoces a Pili Pampín, unha grandísima artista. Sí, eh? Artista, sí. A pregunta é esa. Si ten 53 anos, si ten a mesma idade que Pili Pampín, Celeste ou non? O mesma idade que min. ¿No? Bien. Iso tamén, vos sabedes que hai un concurso, bueno, un concurso. Hai un programa de televisión nunha cadena que non se pode dicir, en 4, que salen buscando parella e que te poñen a edade e dices tú, jo, que vai ter esa edade. Verdad? Pois na televisión todo o mundo parece máis bello. Máis bello, sí. E máis gordo. Gordo, sí. 5 vale. Kilos en gorda a tele. 5 ou 6 kilos en gorda a tele e 10 anos ou así. Aprox. No, iso é importante te lo contan a casa tamén. Celeste. Celeste é máis bella que a Pili Pampín. Non facía falta dicir eso. Con dicir que non tiña a mesma idade, ah, vale, xa estaba pero... solucionado o tema. No, pero está moi ben conservada. Okay. Está moi guapa. O sea, non ten a mesma idade que a Pili Pampín. Eva di que non ten a mesma idade, e Roy di que... Eu, para desempatar, vou dicir que non. Que non dixo non. Ah, pois o que sí, o contrario. Perdón, que estou un pouco disperso. Perdón, de verdad, é que... sí. Bien, o contrario. Él, como estará Bisbal. De esa misma, sí. Sí, vale. Roy di que ten a mesma idade que Pili Pampín, 53 anos, e Bailesa di que no, comprobamos. Ten Celeste a mesma idade que Pili Pampín. A ver, Celeste. 5-3, 5-3, 5-8. Non é nada. Más da 5-3 que 5-8. Ah. Estoy diciendo a Celeste que más da 5-3 que 5-8. ¿Ti no tache diferencia de 53 a 58? ¿A que no? Sí. Bueno, pues nada. No, no, en serio. No. No, más o menos. Hay gente que dice, a partir de los 50 tal. No. Tú no atache nada. Para nada. Mayoría tampoco, ¿no? Bueno. Bueno, ven, ven. Usted es guapísima. Gracias. Aplauso grande para Celeste. Vou apurar, que teño esperando aí a Xoel López e a Tamar Novas, que van cantar, vas flipar o que van facer, eh? Atención, Omar Montes. Ah! Non pensei que xa acabar, oxo. Cantos anos ten Omar Montes, que non sabe? Omar Montes... Non digas. Esta persoa ten a mesma idade que Omar Montes, sí ou non? ¿Qué tal, David? Hostia, tío, qué confuso. Sabemos que non ten o mismo estilismo, pero non ten nada que ver. Boa, chaval. David, moi boa noite, David. Que tal, como estás? Moi ben. Omar Montes. Omar Montes. Tú sabes a idade ou non? Creo que ten a miña edad. No. 34. É de 89. Ten a miña edad. Ah, vale, pois. Tú canto estés? Eu teño 36. Igual que o ano pasado. O sea, tú sigues igual que a mesma edad que o ano pasado. Porque pago 37 en noviembre. Ah, que día? O 1. 1 de noviembre. Cumpleanos, Eva Iglesias. ¿Cantos anos ten Omar Montes? Vámoslo comprobar.
especies. Miedo, soy noven, que me fala moito. David, ¿de dónde eres, David? De Bertamiráns. De Bertamiráns, vale. ¿A qué te dedicas? ¿Qué fas? Son camarero. Son camarero. Uy, que esa vida, hostelería, vale. Claro. Bueno, no, ten menos. Eu dixo a verdade, non sei ningún deles. Para min podía ter perfectamente de Omar. Ten menos. Sí, pero... non copiar. Copiar porque igual conoce a alguén, o chaval. Ah. Eva Iglesias, ten a mesma idade que Omar Montes, ou non? Ten menos. Ten ganas de facer mal, sabes? Non ten a mesma idade. Roy. David, ten menos. Non me copies. É que... Non che comen copiar, faime caso, neste caso. Ten non máis. Sei o que, non sei o que. Ten máis. Te digo pa... Ah, sí, ten a mesma idade. Ten a mesma, vale. Roy di que sí, que ten a mesma idade. Eva di que no. Comprobamos. David ten a mesma idade que Omar Montes, sí ou non? Ánimo, David. Toma! Ya. Pasa que son estilismos distintos. No. Pero que ten a mesma edad que a min tamén. Sí, claro. E o test. Pero son moitas horas de pé. Claro. De camarero para arriba e baixo. Cantos anos levas na hostelería? E el oixe. El non vai maquillado como a ti, aí estilismo, tal, peluquería, tal, non sei cuánto, tal. El como saleu da casa para ir ao médico, veu para aquí. Listo, non pasa nada. Entendes? 36 anos. Pero ben, non? Está moi ben. David, aplauso grande para vos. Ahora sí que hay empate 3. Venga. Ahora sí que hay un desempate total, ¿vale? Ahora sí que hay última, ¿vale? Está desempatados a 3. Ah, vale, perfecto. ¿Vale? Venga. A última, iba a decir una amiga nosa. Bueno, es amiga nosa, pero no conseguimos traer el programa ainda. Va a ir muy por ahí por Viveiro. Conocer a ti, Mon. Sí. La grandísima actriz Esther Espósito. Pois a pregunta é, esta persoa ten a mesma idade que Esther Espósito? Moi boa noite, Laura. Buenas noches. Tamén vos digo unha cousa, Esther Espósito é estas persoas que é difícil saber que idade pode ter. Eu non sei que idade ten. Pode ter 20 e pico ou 30 e pico? Sí, ten 22 ou así. Que vai ter 22? Sí, sí. Ou 23, ou 24. Sí, ou 28. Non, máis non. Ten 22. Sí. Non sei. Sí, sí. Laura, que tal? De onde eres, Laura? De Salamanca. De Salamanca? Sí. E que mostra? Pero vivo en Santiago. Vale, vale, vale. Sí, sí, sí. Salamanca, Santiago. ¿Estás estudiando o qué? Non, trabajando. Bueno. Ou estudiando, non lo sé. Bueno, non estamos movendo en unhas cidades... Ambas, ambas. Claro. Laura. Eu digo que non coinciden. Pero que non sei a edad de Esther. Pero sí. Pois esta va de xogalo sin edad. Ah, sí? Sí. Porque eu digo... Ten máis Laura. Máis que Esther. Sí, sí. A ver, acordádevos sempre. Esther Espósito sempre sale nas redes, aí veña filtros, todos, non? Todo a full, non? Estamos acostumbrados a vela. Eu unha vez estuve con ela sin persona física. E é espectacular. A ver... Sí ou non? Ti que dixetes? Sí ou non? Non me digades o mismo, para non empatar. Ti dices que non? Pois eu digo que sí. Vale. É que é moi difícil esta, eh? É que sí, sí. Moi difícil. Moi difícil, vale. Eva di que... Sí. Sí, que ten a mesma idade Laura que Esther Espósito. E Roy di que non. Laura é maior. ¡Oh! Que faltada. Tampouco facía falta. Non, pero sei non, sei. Vale. Entonces, Roy di que non, que non ten a mesma idade. Eva di que sí. Non miro. Vamos ver a idade de Esther Espósito primeiro. 24. Uau! No, ten máis ela. Xa dixen. Ou non, ou ten a mesma. Ela ten a mesma que a mí. A modo. Bueno, bueno, bueno. É que mira que flipada, tía. Vai, sin duda. É que mira que flipada. Vale, vale, vale. Que xa vienes aquí. Tranquilos. Comprobamos. Laura ten a mesma idade que Esther Espósito, sí ou non? Entón, gañou
Gañou Roy. Gañou Roy, porque claro, ven a verdade, Laura, a mí, vos, o de estar exposto, sí, é verdade que non sabe moi ben que idade pode ter, sí. Tens 34. 34. Pois estás igual de estupenda que estás exposto. Pois pues moitas gracias. Mira ti que maravilla. Hombre. E 10 anos máis vividos que lle levas ganado. Hombre. Un aplauso grande para Laura, gracias.